Ola a todos e a todas, eu son Manuel. Eu son Inés. Somos alumnos do IES Fontexería. E imos facerlle unhas preguntas aos nosos compañeiros para ver o que opinan da violencia económica. E da violencia sexual. Ti crees que se a túa parella che limita o que gastas, eso é un caso de violencia económica? A ver, pois eu creo que sí que é un caso de violencia económica, xa que nadie che ten por que limitar o que gastas e non che ten por que controlar a túa parella todo o que fagas, así que eu creo que sí que é violencia económica. Se te sintes incómodo nunha relación íntima ou nunha situación sexual, crees que deberías seguir adiante? Eu penso que non, porque cada un ten que sentirse ben co que fai e non ten por que sentirse mal para que a outra persona se sinta ben. A ver, non debería seguir porque isto é mutuo, isto é para disfrute prácticamente e hai que dicir basta. Se non queres, ten que ser consensuado. Que nadie che ten que obrigar a facer nada que ti non queiras. A ver, eu creo que unha relación sexual consentida é que ambas partes da parexa queren ter unha relación sexual, senón non sería consentida, verdad? Poderíades darme algún exemplo de violencia sexual? Sí, claro, en plan as violacións. Claro, que che toquen sin o teu consentimento. Ou que che obliguen a facer algo dentro mismo da parella. Creedes que se a vosa parella vos engana en canto a cantidade de diñeiro que gasta en que o fai, se pode considerar violencia económica? Pois eu penso que sí, porque hai que ter confianza na túa parexa. Ti crees que o machismo influe moito en certos actos de violencia contra as mulleres? Nunha sociedade machista seguiría habendo estes actos violentos? Pois eu penso que sí, porque inda que non se vexa e non sea un tema que se trate moito, pois a verdade é que sí que influe bastante, porque xa polo simple feito de que se pensa que as mulleres son máis débiles e todo eso, pois como que os homes poden como maltratalas máis, por exemplo, os homes teñen máis forza e poden causarlle moito máis dano e así. Isto foi o que opinaron as nosos compañeiros e compañeiras sobre estes dous tipos de violencias. Despedímonos dende o IES Fontexería de Muros.